Acompañado do voceiro municipal Ricardo Suárez, o deputado do BNG no Congreso Néstor Rego achegouse ata a zona húmida de San Lázaro para coñecer in situ a súa problemática. O nacionalista presentou varias iniciativas no Congreso pedindo a súa recuperación e a realización dun proxecto paisaxístico e ambiental para a zona. Que ademais entendemos que encaixe perfectamente dentro das previsións, de feito na Axenda 2030, que marca os obxectivos do punto de vista ambiental, está recollido que un deses obxectivos ten que ser a restauración e recuperación das zonas húmedas, da totalidade das zonas húmedas neste período, non? Por lo tanto, pois creemos que pode haber recursos para que se poida abordar un proxecto como este. Un aspecto o da rexeneración, no que coincide tamén o voceiro do BNG en Noia, o entender que a zona a día de hoxe presenta unha importante degradación. Se faga unha restauración tanto paisaxística como ambiental desta zona e que ademais pois que se faga un proxecto dende Costas para que se clarifique cales son aqueles usos dentro dos que nós propoñemos que poden ser respectuosos coa contorna, de feito que de maneira que non afecten esta restauración paisaxística e ambiental, pero ao mesmo tempo valgan para darlle uso á veciñanza de Noia. Pero a visita de Rego continuou posteriormente por toda a comarca, onde tivo tempo de manter diversos encontros con representantes do sector pesqueiro e marisqueiro da zona, como é o caso da Asociación do Cerco de Galicia, a Cerga, ou con representantes das confrarías de Noia e Muros. Rego mostrou o seu apoio ás reivindicacións da flota artesanal relativas ao novo regulamento de control de embarcacións que promove a Unión Europea, o reparto de tax e cotas ou os prexuizos para a flota galega da negociación do acordo do Brexit, entre outros. Galiza ten que ter capacidade de decisión sobre o noso litoral, sobre o noso sector pesqueiro e marisqueiro. Capacidade plena e soberana de decisión, porque xa estamos vendo que cando son outros os que deciden por nós a 600 ou a 1800 km en Madrid ou en Bruselas, sempre deciden contra nós.